Terceira victoria do Obradoiro ante o Murcia no último segundo. A de o sábado foi ademais no tempo extra, tras un partido moi trabado e de moi baixa anotación. O mellor de todo foi a canastra do triunfo. Meteu unha Mazomas, unha canastra de moito mérito. 7 segundos. Os últimos 7 da prórroga necesitou Matt Thomas para dar unha clase de fundamentos ofensivos fronte a un dos mellores defensores da liga como é Frank Olenson. Alcumado home de xeo, Thomas buscou a bola para no derradeiro segundo anotar a canastra que decidía o partido ante o gran inimigo do obradoirismo. Un lanzamento a lembrar para un partido para esquecer. Un partido que deixou un primeiro cuarto cun parcial de 13-6 para os locais e un acumulado descanso de 22-26 para os visitantes. Guarismos que reflicten o acontecido nun choque no que se confundiu ás veces o contacto físico coa brusquedade. Un baloncesto que, polo visto, deixou moi contentos os dous adestradores. Para mí ha sido un partido defensivamente moi bueno. Moi bueno. Se tú consideras que ha sido un espectáculo malísimo, pois... Pues... En fin, o Obradoiro sumou a 10ª vitoria da temporada e volve mirar cara arriba como arriba está Artem Pustovoi na lista de taponeadores. O ucraíno Antón Murciano sumou 6. A lista de reprimendas de Moncho Fernández e Imán Tarbencios en cabeza a clasificación.